Moitas gracias por acudir á convocatoria da plataforma en defensa da sanidade pública de Ferrol. Esta plataforma cidadá agrupa nestes momentos a 44 entidades diversas, asociacións sociosanitarias, veciñais, culturais, partidos políticos, sindicatos e a Xunta de Persoal da área sanitaria de Ferrol. Entidades todas elas defensoras da sanidade pública e preocupadas polos anuncios privatizadores de reducción de orzamentos en materia sanitaria e de absoluta falla de compromiso coa área sanitaria de Ferrol por parte da Consellería de Sanidade da Xunta de Galicia. Non será esta, desgraciadamente, a última vez que nos teñamos que mobilizar en defensa da sanidade pública. Volveremos a faceles o día 3 de xuño ás 12 do mediodía na Alameda de Compostela. Pero estamos seguros que cada vez irán en aumento as movilizacións de todas aquelas persoas que votasen o partido que votasen, non queren que se desfagan recortes, se privatice e se establezan repagamentos en aquilo que a todas e cantas enquisas se fan. En todas e cantas enquisas se fan aparece como máis valorada en toda a cidadanía do Estado español a sanidade pública. Estes días o señor Núñez Feijóo, que xa leva recortado no orzamento da Consellería de Sanidade 300 millóns de euros desde que preside a Xunta de Galicia, fala de privatizar o que, segundo el, non sexe esencial na sanidade, e fala de que esa privatización da xestión, que é o que vai a facer no novo hospital de Vigo, vai resultar máis rendible para a cidadanía. Non di o señor Núñez Feixóo que na Comunidade de Madrid a maior parte dos hospitais públicos e moitos centros de saúde están xestionados por organismos privados que levaron a sanidade pública de Madrid a ser a peor do Estado español. Iso é o que quere o señor Núñez Feijóo e o Partido Popular para Galicia. Quere levarnos a ser a peor ou unha das peores sanidades do Estado. Non o imos consentir. Pon como exemplo de modelo de xestión ao Hospital Povisa de Vigo. Non se lembra o presidente da Xunta dos mortos por aspergillus. Non sabe que Povisa, hospital privado que ten un concerto anual de 72 millóns de euros que supoñen o 74% dos seus ingresos, é o que ten a maior lista de espera de todos os hospitais do Sergas. Non sabe que a cidadanía que ten obrigatoriamente como hospital de referencia a Povisa, Cangas, Moaña, etc., receita entera ese hospital como hospital de referencia e queren ser atendidos na sanidade pública. Será un modelo hospital Povisa porque a conselleira de Sanidade, Rocío Mosquera, pertencía a ese grupo empresarial. Trátase deso, señor Feijóo. En Galicia xa tivemos un exemplo de fracaso absoluto na privatización da xestión sanitaria. Foron as fundacións sanitarias que promoveron os señores Romai Becaría desde a Consellería de Sanidade e Alberto Núñez Feijóo ao fronte dos Sergas. As fundacións sanitarias dos hospitais de Verín, Barbanza, Salnés e Cee, que tiveron que ser rescatadas para poñeras en valor. Hoxe son hospitais públicos. O señor Núñez Feijóo non quere aprender dos seus erros e segue turrando contra o aguillón. O que queren o señor Rajoy e Feijóo, utilizando como excusa a crisis provocada pola banca e os grandes monopolios que sufrimos as clases populares, é que as aseguradoras, constructoras, laboratorios e mesmo bancos entren a facer negocio na sanidade pública. Non se trata de mellorar a xestión, neso estaríamos todos de acordo. Non é mellor a xestión privada que a pública. Tampouco se trata de facer un sostible un sistema que xa é sostible. Do que se trata é de poñer a andar as políticas neoliberais fracasadas de Margaret Thatcher, de converter a sanidade pública nun negocio, por unha banda, e por outra banda deixar unha sanidade de dúas velocidades, unha de beneficencia e outra para quen poida pagar os tratamentos. O sistema é sostible, xa que por cada 6 euros que no Estado español se dedican á sanidade pública, na Unión Europea se dedican 9 euros, e aínda así temos, con menos investimento, mellores resultados. Por que hai que atacar un sistema que nos beneficia a todos e todas e do que maioritariamente nos sentimos satisfeitos? A resposta é clara: para convertilo nun negocio para uns poucos. Se o sistema fose insostible, que non o é, do mesmo xeito que se meteron millóns de euros en socorrer a banca privada e se permite cos seus directivos, a pesar da súa nefasta xestión, se deben millóns e millóns de euros de indemnizacións, non habería que socorrer o sistema sanitario público antes que a banca privada e antes que ao ladrillo. Agora o Partido Popular quere recortar 7.000 millóns de euros máis na sanidade pública. Será para tapar o burato de Bankia.
Pensarán Núñez Feijóo poñer a xestionar a sanidade pública galega a Rodrigo Rato ou algunha das empresas nas que é directivo, como por exemplo Capio Sanidade, da que tamén é accionista Ignacio López del Hierro, marido de Dolores de Cospedal, e que se están facendo coa xestión de moitos hospitais e centros de saúde en varias comunidades autónomas. Acaban de aprobar o Real Decreto Lei 16/2012 de 20 de abril de medidas urxentes para garantir a sostenibilidade do Sistema Nacional de Saúde e que, como acabamos de dicir, recorta 7.000 millóns de euros na sanidade pública. Mentres anuncian eses recortes, perdón a ladróns, defraudadores, narcotraficantes, e lles van a permitir branquear os seus capitais, algún deles manchados de sangue, a cambio de que paguen o 10% defraudado. Anuncian o incremento no repago dos medicamentos aos traballadores en activo e por vez primeira o repago dos medicamentos aos pensionistas. Incremento no pago dos doentes crónicos, sempre esmagando os colectivos máis desfavorecidos. E xa anuncian máis recortes, algún deles de carácter xenófobo, ou ir directamente contra os inmigrantes, repago de próteses e ortopróteses e tamén repago polo transporte sanitario non urxente, e deixando fora da prestación a maiores de 26 anos e a mulleres separadas ou divorciadas que nunca cotizaron, deixando fora da atención sanitaria aos inmigrantes non regularizados, colectivo en disminución pola crise e que realiza un escaso uso dos servicios e un reducido gasto sanitario, pretendendo criminalizalos e culpabilizalos. A ONG Médicos do Mundo denuncia que en Galicia entre xaneiro e marzo deste ano hai 30 casos de inmigrantes a que se lles denegou e se lles complicou sin necesidade a atención médica, e din que seguramente haberá moitos máis. A unha inmigrante argentina, por estar ingresada un mes no Hospital Xeral de Vigo, onde ingresou por urxencias, se lle pretendían cobrar case 15.000 euros, 485 euros diarios máis o material fungible. Tamén efectúan recortes nos cadros de persoal dos Sergas. Por moito esforzo que fagan os traballadores e as traballadoras, acaban afectando a calidade asistencial que teñen dereito a recibir os pacientes. Precarizan as condicións de traballo e recortan os dereitos laborais e tamén os seus salarios. Dende 2011 ata decembro do 2013 vanse xubilar 1.695 traballadores e traballadoras no Servicio Galego de Saúde, o que unha parte do cadro persoal fixo vai se reducir. Hai que lembrar que a Xunta de Galicia foi a primeira en establecer un decreto de transporte sanitario non urxente que pretendía cobrar aos usuarios e usuarias o decreto 11/2011 do 20 de xaneiro, hai 14 meses. Ahora di o señor Feijóo que non pensa aplicalo. Se non pensa aplicalo, para que o fixo? Ou é que non pensa aplicalo este ano porque estamos en época electoral, pero despois sí que o vai aplicar? En Galicia temos unha poboación moi avesentada, xeográficamente moi dispersa, coas pensións máis baratas do Estado. As medidas do Partido Popular van ter en Galicia unha especial incidencia, sobre todo entre pensionistas e enfermos crónicos. Como van a pagar o transporte sanitario pensionistas de Fedeiro, Ortigueira, Mañón, etc., cando vayan a recibir un tratamento de diálisis, rehabilitación, quimioterapia no arquitecto Marcide, cando teñen unhas pensións medias que non chegan a 600 euros? Como van a pagar o transporte sanitario non urxente cando teñan que acudir ao Centro Oncolóxico da Coruña a recibir un tratamento de radioterapia? Un transporte en ambulancia custa actualmente sobre 50 euros o traxecto de ida e a volta se é na mesma área sanitaria. E a esta hai que sumarlle outros 50 euros se hai que ir a outra área sanitaria. Tanto suporá para un doente en diálisis durante anos e anos, e para un doente que teña que recibir un tratamento de radioterapia na Coruña. Isto é o que acaba de decretar o Partido Popular: perseguir a pensionistas, inmigrantes ou doentes crónicos. Non falan de perseguir a fraude fiscal e mesmo a perdoan. Non falan dos 5.000 millóns de euros que tiveron de beneficio no ano 2010 as mutuas de accidentes de traballo, moitos deles obtidos a conta de derivar a sanidade pública como enfermedades comuns ou que son enfermedades profesionais. Non falan de aplicar a lei de incompatibilidades e sendo sabedores das moitas irregularidades e ilegalidades que se cometen nesta comarca. Sabemos moi ben onde se fan esas prácticas fraudulentas. Prefiren mirar para outro lado. Non diso non falan, prefiren perseguir a traballadores e traballadoras e a pensionistas. A Xunta de Galicia espera ingresar coas políticas de repagamento 150 millóns de euros. Se se aplicasen medidas baseadas na mellora da eficiencia e o uso racional dos recursos para mellorar a calidade e seguridade da atención sanitaria e os niveis de saúde da cidadanía, reducir un 50% os medicamentos innecesarios, reducir un 50% os ingresos por reaccións adversas aos fármacos, reducir un 30% os efectos
efectos adversos durante a hospitalización, reducir en 1/3 as estancias hospitalarias inadecuadas, reducir un 10% a frecuentización a urxencias hospitalarias que non xeneran ingreso, traspasar o 25% das consultas hospitalarias a atención primaria, suporía un aforro de 539 millóns de euros, 384 millóns máis dos que queren recadar con o repago. Debe quedar claro para todo o mundo que os recortes, privatizacións e ataques contra a sanidade pública non teñen nada que ver coa situación económica. Non nos deixemos enganar. Ten que ver cunha posición ideolóxica de querer acabar con ela e crear un imposto sobre a enfermedade e sobre a vellez, establecendo repagamento en servicios onde non había anteriormente. Non se busca mellorar a xestión do sistema sanitario público, o que se busca é a súa privatización. Non van a parar e ten que ser a cidadanía na rúa as que paremos as súas políticas absolutamente regresivas. A sanidade pública é un dos piares esenciais no estado do benestar. A atención sanitaria, como un dereito aos cidadáns e ao acceso aos servicios, ten que ser universal e gratuito, sen ninguna restricción. O financiamento da sanidade pública debe realizarse cos impostos dos cidadáns e a prestación debe ser fundamentalmente pública e, se fose posible, totalmente pública. E o sector sanitario privado será sempre, que sexa preciso, subsidiario e complementario. A sanidade pública é o ben máis prezado que temos. As maiores queixas son polas listas de espera. En épocas de crise en paro, a sanidade pública faise aínda máis necesaria. Non deixemos que a convertan nun negocio. A resposta a esa agresión, a eses recortes, é a movilización na rúa, en defensa da sanidade pública, universal e gratuita, financiada a través dos impostos, coas mesmas prestacións como tiñamos ata a chegada do Partido Popular ao Goberno de Estado e a Xunta, e incrementando as prestacións que sexa posible incrementar. O presente da sanidade pública está ameazado polas políticas neoliberais do Partido Popular, que só buscan o beneficio privado en detrimento do público. O futuro da sanidade pública vai depender da vontade que teñamos a cidadanía. O Partido Popular ten a maioría absoluta no Parlamento, pero non ten a maioría social. Esa maioría social que considera a sanidade pública un ben imprescindible, pero que ten que manifestar abertamente nas rúas. Temos que conquistar as rúas, temos que decir abertamente a Rajoy e Feijóo que a sanidade pública non se toca e moito menos se recorta. Hoxe estamos en Ferrol mobilizándonos, estaremos máis veces, todas as que sexa preciso, non imos parar. Temos a razón e tamén temos a forza. O domingo día 3 de xuño ás 12 da mañá estaremos na Alameda de Compostela. A saúde non é un negocio nin é negociable. Moitas gracias.